no barrio da Ponte surxiu outra injusticia no mercado. Unha muller estaba comprando unhas pinturas. Diuse conta que a home que tiña ao lado pagoulle menos o caixeiro polo mismo produto. Agora os deixo coa miña compañeira Candela. É verdade, no mercado de A Ponte un caixeiro cobroulle máis a unha muller polo mesmo produto. Agora imos hablar coa muller ao que lle sucedeu o suceso. Como te enteraches do suceso? Pois eu, ao acabar de pagar, saín do mercado e vi un ticket no solo. Eu colligno para entregárselo ao home. E vin que polo mesmo produto que comprei eu, cobraronlle menos. Como vedes, o caixeiro non foi bo. Agora imos hablar do caixeiro. Por que cobracheslle máis a ela? Porque os homes teñen máis dereito que as mulleres. E iso por qué? Porque fai moito que se vive eso. E son as normas. E se queres podes falar con xuzgado. O caixeiro foi malo. Agora imos falar co home. Que che parece o suceso? A mí pareceme injusto porque todos e todas temos os mesmos dereitos. E hasta aquí acaba. O caixeiro puxéronlle unha multa de 300 euros. Ao longo do día seguiremos contando sobre o suceso. Ata logo! Ola, bons días. No día de onte, durante o partido de fútbol da selección feminina, no que participaban os equipos das Celtas e o Deportivo da Coruña, aconteceu no estadio de Balaídos, na cidade de Vigo, que uns aficionados interrumpiron o partido. Pensaban que as nenas non deberían xogar ao fútbol. Agora pasos a miña compañeira que encóntrase no lugar dos feitos. Sí, efectivamente, encóntrome no lugar do estrano suceso que tivo lugar onte. Agora encóntrome cunha das xogadoras do Celta. Como foi? Pois eu acababa de marcar gol e tiño o balón en posesión. E de repente entraron un grupo de 5 persoas a roubarnos o balón. Como sentichedes? Sorprendidas, porque non sabíamos que a día de hoxe seguía habendo tantos prexuizos contra nós. E agora imos escoitar unhas opinións dunha persona que estuvo aí. Pareceu moi mal e unha falta de respeto. E agora xa acabamos. O xeito sigue en busca con amenazas de cargos por delito de odio. Hasta mañá, con isto acabamos o programa de hoxe.